Luís Zaera e o seu monólogo chungo conquistaron Ribeira, unha nova aposta do Grupo Fercosti coa que se dinamiza a cultura local no novo auditorio por onde pasarán novos artistas. Vaise cumprir un ano da inauguración do novo auditorio de Ribeira e dende aquela non deixaron de pasar artistas recoñecidos polo seu escenario. O último foi o actor e humorista galego Luís Zaera, que recalou o domingo na localidade co seu monólogo chungo da man de Curotiña Eventos, pertencente ao Grupo Fercosti, e o que se tivo que colgar o cartel de non hai entradas, xornadas antes da actuación. A verdade é que moi ben, non? Estivo ategado de xente, pois públicos de todas as idades, a verdade, incluso diría que de diferentes partes pois da contorna do Barbanza, porque é certo que hai pois clientela non habitual no auditorio, o sea, público afianzado que ven aos actos culturais aquí da zona do Concello de Ribeira, pero había, pois eso, vin público pois que non coñecía, entón entendo que era de outras zonas do Barbanza. É certo que Luís Zaera pois ten tirón, non? Nunca veu a Ribeira, ni moito menos, pois era unha oportunidade que a xente pois non quixo perder. Tamén é certo, obviamente, que a entrada pois non era o prezo que poden ser outras obras, non, que podes ver no auditorio, hai variedade xa debido a iso, pero a pesar diso pois a xente decidiu investir e vir esta actividade. Un novo éxito polo que Alberte destaca a colaboración da empresa privada na dinamización da cultura de Ribeira. Eu creo que dentro do Concello pois temos que apostar, obviamente, polo público, non, polo directo, é dicir, dentro do Concello facer unha programación pois con un custe moi baixo ou ningún custe para favorecer que a xente, pois que todo tipo de público poda acceder sin ningún tipo de, pois, que non sexa polo menos a limitación económica, non pode haber limitación económica, non pode haber limitación de accesibilidade, de aparcamento, etc. etc. E iso creo que estamos a cumplir, pero tamén temos que promover ou que facilitar a empresas locais, sobre todo, que queran pois facer aquí unha inversión, non, porque moitos van a risco, ao final, pois se queren facer unha inversión, apostar por iso e traer aquí grandes espectáculos. Facémolo moita parte para favorecer a empresas locais pois que vexan nesto pois unha forma tamén de quitar un reembolso económico, pero que ao mesmo tempo aporta. A Concelleira de Cultura destacou o espectáculo de Zaera e apuntou que foi un monólogo moi ameno. Longo, incluso estivo, pois diría que 1 hora e media falando. Houbo aí bastante cola para entrar tamén, non? Incluso xente que estaba preocupada por se non iba a entrar. Obviamente, xa digo dende aquí que se tes a entrada mercada non hai ningún tipo de problema, vas a poder entrar. Iso é como pois, para calquer espectáculo, non? Pois sí, a verdade, moi contenta de poder facer ese tipo de actividades aquí no Concello, no auditorio, e que a pesar de ser un domingo non houbo problema por iso, xa non foi ningún tipo de inconvinte. O auditorio está a ser un referente a nivel comarcal pola súa programación, que tamén está a atraer a xente de fora do Barbanza. De Padrón sí que teño evidencias de persoas que me chegan, non, de que me din que son de Padrón, que son de Porto do Son, tamén, por exemplo. É certo que son vilas que non están tan lonxe, pois iso para un espectáculo deste calibre pois tamén se queren achegar. Quen destaca a importancia de contar con actividades de todos os ámbitos no Concello. O venres temos a Mercedes Peón no auditorio por un prezo mínimo, e simplemente o prezo, non é porque vale iso, ni moito menos. Mercedes Peón, non, pois unha artista consolidada, nai da música tradicional galega, non, que encheu, que ateigou salas durante moitos anos e agora está cunha nova xira, poñémola a 3 euros, pero por que? Simplemente é unha excusa, unha razón para que a xente poida reservar o sitio. A xente pode mercar en man no Concello, pero tamén online. Puxémolo precisamente para iso, para que a xente poida reservar o sitio e se asegure de que o vai a ter. Este domingo, Luís Zaera, chegado da man de Curotiña Eventos, arrancou numerosas gargalladas do público ribeirense que non se quixo perder a súa función. Se usted piensa tirarse no cuarto piso, usted se tira. Non se sabe moi ben por qué. Eles eran da idea de que nos suicidáramos. Nunca cheguei a ser... Bueno, entón, estábamos nunha desas, nunha de conversación destas absurdas, con el hermano, mira, el hermano Agustín daba físicas, apodado loco porque daba unha locura de hostia. Curotiña Eventos e o Grupo Fercosti seguen a traballar para traer novas propostas ao auditorio de Ribeira, unha delas, el Club de la Comedia.